as poderosas ceñas ou aceas, hoxe prácticamente desaparecidas, que batían no río cos seus potentes rodicios verticais. Na beiramar xurdiron os muíños de marés. En Galicia apenas se chega a dúcia deles, moitos concentrados en torno á ría da Arousa. Os máis antigos son do século XVII. Estes muíños diferencianse ben dos de río. Traballan coa auga do mar en lugares no que na baixamar se forma unha ampla seca. Cando a marea sobe, o mar enche a presa do muíño e a auga queda encorada. Cando o muiñeiro quere moer, abre as comportas para que a auga chegue aos rodicios do muíño e dale ao mar. No muíño de marés, o funcionamento do rodicio é distinto ao do río, porque se move máis ben coa forza centrífuga que a auga orixina dun xeito parecido ás turbinas. Para aproveitar ao máximo o seu limitado tempo de moenda, os muíños de marés soían dispor de varias rodas. A tecnoloxía máis complexa e o alto custe de construcción fixo que estes muíños estivesen fora do alcance do pobo. Eran os señores da nobreza ou da igrexa quen os facían principalmente para moer as súas colleitas ou para explotalos comercialmente mediante un muiñeiro contratado ao xornal. No século XVI xa traballaban en Galicia os muíños de vento. Na actualidade son pouco máis de 100 os que se conservan. Cando había seca e paraban os muíños de río, eran alternativas aceptables. Non se precisaban nin moitos cartos nin coñecementos moi específicos para os erguer, e o seu mantemento era moi simple. Os vellos muíños de vento de Catoira son exemplares únicos en Europa pola súa tecnoloxía primitiva. No eixo do muíño cálzanse os vareiros onde van os abanos. Como a cuberta destes muíños é fixa, as aspas non se poden orientar según o vento que haxa. O muíño só funciona cando o vento sopra na mesma dirección que os abanos. No interior do muíño, a engranaxe de madeira transforma o movemento vertical do eixo no horizontal que precisa a roda para poder mover. Os muíños tradicionais deixaron de usarse en Galicia dende mediados do século XX. Houbo cada vez menos millo e cada vez menos necesario ir ao muíño. Tras a chegada dos muíños eléctricos, foron caendo no abandono, no vandalismo, na rapina.
Van ir ao muiño a coller alguna cousa se hai, que non hai xa cartos. Non iso frecuenta no... Aquí xa roubaron, cantas pezas roubaron aí? Ali roubaron, a mou é unha pedra gorda que pesa do demonio e desapareceu, non sabe onde vai. E nan de mirar. Non se sabe se a tiraron por río ou se a levaron para facer unha mesa ou calquera cousa. Sí. Primeiro pararon os muiños de herdeiros, pero os maquieiros non correron mellor sorte. As súas derradeiras moendas fixéronas nos anos 40. Aínda quedan algúns muiños vivos, co mecanismo a maioría en mal estado. Trátase as máis das veces de propietarios teimosos en manter o seu muiño de herdeiro, que tanta satisfacción deu aos seus pais e antergos. Estes muiños desaparecerán de inmediato cando morran os seus derradeiros propietarios. Deixarán de soar definitivamente as súas cantigas. Como recuperalos? Este molino lo que más nos animó, pues más que nada fue el entorno en el cual está ubicado y lo grande que es un poco, porque es difícil encontrar un molino de estas características de tamaño aquí, sobre todo en Galicia, ¿no? Hay algunos, pero son pocos. Entonces, pues bueno, dado un poco el auge que está habiendo ahora en lo que es lo tradicional y lo pasado, pues fue un poco lo que animó más a iniciarnos en esta singladura. Comenzaron con una restauración en principio de limpieza y acondicionamiento de la zona, para luego comenzar con la estructura de los antiguos molinos, que son un complejo de 17 molinos. Entonces, la mayor parte de la gente pues desconocía la zona y no tenía acceso a ella, porque estaba completamente cerrada de zarzas y de arbolado. Y luego ya a partir de ahí pues recuperamos los 3 pies de molino que tenemos aquí dentro, de los cuales uno faltaba, que hubo que reconstruirlo, picar la piedra por completo, y en ellos también hubo que recuperar los rodicios que están en el río, los fusos, que son las piezas de madera que van atravesadas sobre las cuales descansa el rodicio, y un fuso hacia arriba. En ellos va metido un hierro, una barra de hierro, que se prolonga hasta llegar a la capa del molino, que es lo que gira. Aquí el iniciarnos en el tema del molino y de aquí, pues del bar y del mesón, pues fue básicamente pues lo que nos animó más fue el entorno que la idea misma del negocio. Aunque bueno, era un poco evidente que sí, teníamos muchas esperanzas en que iba a funcionar bien y tal. Bueno, tendo en conta de que este era un edificio histórico e que era un punto, un enclave importante dentro de todo o que era Cambados e o seu conxunto tanto histórico como medioambiental, o muiño era un enclave a recuperar importante, ¿no? Entonces, primeiramente recuperouse toda a arquitectura, e logo o que se fixo foi a musealización desta arquitectura. Primeiro hubo que facer unha campaña de inventario, recopilación de pezas, recuperar todo aquilo que tiña que ver co muiño e cos muiños da zona, non? Co oficio de muiñeiro e coa tradición que había aquí. Entón, bueno, entre pezas, documentación, restauración, levou un tempo facer todo un inventario de todo isto, e logo con esa documentación e esas pezas traballamos xa para a intervención dentro do que é o propio edificio e a propia exposición, non? Entón, coa restauración dos muillos empezouse a moer
con esa fariña que xeneraban os muiños, recuperáronse esas recetas, de xeito que agora, bueno, temos 3 recuperadas, unha dedicada a galletas, outra a mini biscoitos, outra a tortas de millo, non? Unha nova riqueza poden aportar os muiños. É preciso recuperar a súa utilidade para a sociedade sen que se perdan, por suposto, o carácter pro que foron concibidos. A maioría dos muiños, polas súas reducidas dimensións, deberían ter outra función, a educativa. El molino lo ponemos en funcionamiento básicamente pues para excursiones y para grupos de gente que quieren observar porque no asimilan el funcionamiento de la piedra una sobre otra con un medio que le proporciona la fuerza como es el agua, ¿no? Entonces no asimilan en un mundo como hoy pues todas esas piezas y tal cosa, que pudiera bailar todo eso encima de una piedra redonda pequeñita que va ubicada abajo en el río. Constatamos así a defunción definitiva dunha época pro muiño, pero o nacemento doutra. Morreu o mundo que lle daba un valor económico. Nace agora un mundo que lle dá un valor cultural e de identidade. Son signo de Galicia e das nosas xentes. Os esforzos das administracións veránse recompensados cando no futuro as vindeiras xeracións agradezan a preservación de patrimonio tan valioso. É un capital eso. É que teñen unha historia moi bonita. Hai que ver o salir de frente. E se agora desapareceramos nós todos a máis os muiños, ou non, os muiños non, e se viñéramos dentro de 100 anos e mirar os muiños aí, íbamos a decir isto que é. Eso foron feitos por necesidade. Historias daquela cando se iba ao muiño, que aparte de pasarse ben, que se pasaba ben. É unha pena que non se volva a outra vez ao mismo despois dos muiños e todo isto. Están hechas con harina que se hace en este molino. Sí, es la harina del molino. Toma. Toma. Ya yo, a ver. Están buenísimas, ¿eh? Están muy buenas. Buenísima. Muy buena. A brindar. Por a muiñada e os muiños de Galosa. Moi bom, moi bom. Bueno, pois xa que imos a cenar, vamos a brindar polos muiños do Verducido. Home, lástima fora, por os muiños de Verducido. Espera que che vou botar que dei, non te aquí non vai nada. Ainda teño aquí un pouco. Non botes máis, ó. Non, a ti non te boto que ti eres de fora. Eu teño. Bueno, Por os muiños de Verducido. De hoxe un ano que estemos todos ben e con salud. E todos xuntos. É que pasemos E a ver así se unha noitiña así. imos unha noite ao muiño. Cando queiras, cando queiras. Eu tamén, se vades vos ao muiño tamén a vigilar. E cando Hombre, queiras. o que sea, eu só non os deixo ir. Doxe lugar. Non son un ano. Que será unha cousiña cousa que anda e anda e nunca sae da casa.